O Executivo Noiés valorou moi positivamente o encontro mantido co presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso. Na reunión mantida na Coruña, na sede da institución provincial, trasladaronlle varios proxectos de cara a mellorar a rede de estradas provinciais ao seu paso pola localidade. Unha das súas demandas gardaba relación coa construción dunha senda que garanta a seguridade peonil na estrada provincial de P5704, o seu paso pola parroquia de Santa Cristina. Aí o que se pretende pois unha mellora tanto para o peatón, para ter unha zona para que poida circular e que sexa pois non tan perigoso, porque a día de hoxe non ten un espacio peatón para comparte co vehículo, entón sería un pouco a mellora na seguridade viaria en canto aos peatóns e en canto á circulación. Mellora tamén na reducción da velocidade e mellora tamén no pavimento no firme. Tamén lle trasladaron outra demanda, neste caso a reparación do tramo deteriorado da estrada de P5710, que está fronte á Praza de Abastos, no malecón de Cadarso. E a mellora no firme, no pavimento, porque está en malas condicións, en mal estado, que aínda que se fan pequenas actuacións, sempre volve outra vez, entonces para subsanar esos defectos. Unha vez realizada esta pavimentación, as dúas administracións estudarán tamén a posible cesión deste tramo ao Concello, por tratarse dunha estrada de carácter urbano, que na súa maior parte xa é de titularidade municipal.